Expo Beauty, Salón Feiral de Perruquería e Estética de Pontevedra. Os días 27, 28 e 29 de setembro, os profesionais da beleza danse cita no recinto feiral da capital do Lérez. Cursos maxistrais, shows en pasarela, demostracións en vivo, presentación de novos produtos. Expo Beauty, Salón Feiral de Perruquería. Esperámoste. Mi vestidor azul. Un estilo lady romántico con las últimas tendencias para ella y él. Porque el mundo está hecho para ti, en Mi Vestidor Azul te ayudamos a estar perfecto para cada ocasión. Agora, desde Pontevedra, Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. Estamos de volta, non perdemos tempo, póñanse cómodos, collan o móvil ou a cámara de fotos porque ímonos a facer turismo. Turismo por Pontevedra, ca mellor guía, con alguén que coñece moi ben todo o que podemos procurar e atopar nesta cidade, en Pontevedra. Como non, falamos da Concelleira de Promoción Económica e Turismo, Carlota Román. Boas tardes, benvida. Boas tardes, gracias. Carlota, Pontevedra fixo un cambio radical, unha limpeza de cara absoluta e chegou a hora de colocala no mapa turístico de España e do mundo, a ser posible. Cal é agora o alcance turístico da cidade? Bueno, sigue sendo posicionar a Pontevedra, porque dende que se fixo a reurbanización turística, creo que temos un casco antigo que temos que pôr en valor. Pôr en valor e que o coñezan tanto o turismo interior de Galicia como tamén o turismo nacional. Eu sempre digo que Pontevedra é unha gran descoñecida porque cada vez que ven a xente aquí pois queda prendado, porque normalmente o que fan é Santiago de Compostela moito polo camiño francés, Polo Santo. Claro, despois Vigo porque claro, é unha cidade grande, unha cidade famosa polo seu porto, e Pontevedra queda aí en terra de ninguén. Bueno, o que tratamos é de posicionarle, para eso, bueno, pois é desenvolver unha serie de líneas estratégicas que é o que estamos a traballar agora. Agora nos la conta. Que vende Pontevedra? Bueno, Pontevedra, ella se vende a ella, porque Pontevedra es historia, Pontevedra é cultura, Pontevedra é gastronomía, Pontevedra ten río, pero tamén ten mar, e ten unha localización, eu creo que magnífica, porque está a pouco do norte de Galicia, a pouco do sur, estamos a 20 minutos de Vigo. Case no centro da Claro, región. decía unha vez un arquitecto que se tivera que buscar unha localización, unhas xornadas sobre arquitectura urbana, decía que se tivera que buscar unha localización para vivir en un mapa mudo en Galicia, sería Pontevedra. Seguro. De onde veñen os turistas agora? Bueno, a ver, os turistas, nós traballamos, hai un plan estratégico que xa estaba en outras legislaturas, pero que ten todavía moito que sacar, ¿no? Moitas conclusiones dese plan estratégico que estamos a desenvolver. O turista ven da cornisa cantábrica, o turista ven a 4 horas de coche, que é onde nos focalizamos, por lo tanto estamos falando de Zamora, de Valladolid, de León, e o turista ven do norte de Portugal. Eso en canto o que é en coche 4 ou 5 horas. Logo temos turistas ingleses, franceses e, curiosamente, temos turistas de Estados Unidos. Non sei se é polo tema da inmigración que veñen xa, bueno, pois de un xeito xa de visita despois de haber emigrado, despois de haber estado ali, que veñen visitar a súa patria, a patria que deixaron,
e veñen moitos de Estados Unidos tamén. E interesa? Pontevedra ten a capacidade de captar turistas de máis lonxe? A ver... Pode, quere, tamén. Eu temos que ter os pés no chan, non? Pontevedra ten que posicionarse, pois eso, con o turista que está a 4 ou 5 horas ou o turista que está a 1 hora de avión. Por eso nos publicitamos e posicionamos a Pontevedra en Sevilla, en Madrid, en Barcelona, pero non ten ningún sentido... Moi estratégicos. Claro, estudiamos un deseito de que non sea 20.000 transbordos ou que sea moitos kilómetros, porque nós non chegamos a ese público. E, ademais, faime gracia, porque moitas veces a xente di decíame, por que non a China? China non é un turismo para unha cidade como Pontevedra, temos que ser realistas. Os chinos o primeiro que queren coñecer é o seu país, e depois queren coñecer Estados Unidos, e depois queren coñecer Roma, París ou Londres. Entón, cando é de posicionar Galicia, eu pois cólgome, que é unha forma coloquial de decir, de Tour Galicia ou de Tour España. De outras entidades. Claro, porque se non sería un gasto que non ten o retorno que ten que ter. É dicir, ti cando desenvolves unha línea estratégica de cal é o teu público objetivo, tes que ver aquel público que ten capacidade para chegar a unha cidade como Pontevedra. É absurdo, porque e volvo a poner o exemplo de China, os chinos non saben onde está España. O sea, que fago eu publicitando Pontevedra, se ni siquiera saben onde está España, menos Galicia e menos Pontevedra, non? Primeiro tendrá que facer o traballo a marca España. Claro, claro, eso iremos nos. Claro, polo tanto é o turismo de interior de Galicia, momento interno, o norte de Portugal, é o noso público objetivo, o que é a cornisa cantábrica e todo parte da meseta. Falabas dos apoios que tedes, pero tamén tedes canles propios. Uno deles trouxos vostede a pasada fin de semana aquí en Pontevedra, a Feira da Expocidades, un éxito, por certo, un evento que aglutina a máis de 40 cidades. 40, sí. Verdad? Sí, bueno, Expocidades forma parte do Eixo Atlántico, que é a coordinación e colaboración de municipios, concellos e cámaras dos concellos do norte de Portugal, dende o norte ata o Porto, que é a forma de coordinarnos e potenciar todo o que son. Vivimos 7 millóns de habitantes, polo tanto, eu decía outro día, 7 millóns de habitantes con 365 días, 52 fins de semana, polo tanto 52 oportunidades para coñecernos, e que moitas veces vamos a buscar destinos que son paradisíacos e os temos en todo o que é o Eixo Atlántico. Que lle parece se vemos como transcurreu a feira? Imos ver que aconteceu en Expocidades a pasada fin de semana. Pontevedra convertirase dende hoxe 4 de xullo e durante os próximos 2 días na capital turística do Eixo Atlántico. Arranca Expocidades 2014. E como non podía ser doutro xeito, estamos no stand de Pontevedra, cidade anfitriona deste Expocidades 2014. Estamos aquí co que parece ser a insignia da cidade, Rabachol. É un loro que tiña Prefecto Feixóo na súa botica, dedicábase, bueno, pues a insultar ou meterse un pouco coa xente da cidade, dai saliu un pouco a historia do loro. Pois dende planos, folletos da cidade, ata o programa das festas da peregrina tamén, planos, folletos, tamén de arte rupestre. Ademais deses lugares, que outros lugares son de obrigada visita aquí na cidade. Do casco histórico tamén hai as esculturas, que é unha especie de parque natural, con diferentes esculturas, diferentes arquitectos que xa aparecen señalados no mapa. Tiña eu curiosidade por coñecer un
pouquiño a Casa das Caras. A Casa das Caras si está na Praza de Ourense, ao lado da Praza da Ferrería. É unha casa antiga con diferentes caras que sobresaen da, bueno, É que me chamou a atención, da digo, fachada da casa. tendo en conta que son de Vigo e que hai así unha especie de rifirrafe, como me venderías, de que xeito me venderías Coruña para que eu fora a visitala? Coruña, a ver, eu creo que a Coruña é maravillosa e que ten tanto unha oferta cultural tanto para os maiores como para os pequenos. Torre de Hércules é a nena bonita da Coruña. Ten toda a oferta cultural desde moitos museos que poden ser tanto para os nenos que poden participar, poden velos, ten a Caixa dos Peces. Sí, está moi interesante para saber un pouco máis das cidades de Galicia e tamén un pouco de Portugal. Precioso todo, precioso. En Galicia, a Beixa Atlántica é unha maravilla, sí. Pensándose ir a Matosiño, e que lugar lle chamou máis atención? Un que dixera, pois teño que ir a visitar? Hai aí un que ten unhas charcas así como un embalse con agua, con unha playa, todo eso. Eso chama moito, é moi lúdico, chama moita atención. Não sou daqui, sou brasileiro. Ah, brasileiro. Canaria. Ah, Canaria. É a primeira vez que estás en Galicia? Sí. Não, já é a segunda vez. Aí se ven unhas piscinas cerca do mar e teñen boa pinta. E que é o que máis lle gusta de Galicia? Pues no sé, acabo de empezar, bueno, Pontevedra es muy bonito, me gusta la zona de la costa y echando un vistazo a ver por dónde me animo. E de Galicia? De Galicia, pois Ourense ou Lalín, por exemplo. Se afichou un lugar de vacacións entón para este verán? Gustan moito as Rías Altas. Sí. Gustan moito as Rías Altas, en Ribeira. Portugal é unha opción, unha amiga vai ir ali uns días a vivir, bueno, unha temporadiña, e penso ir a visitala. Eu ver as comidas típicas. Sí? Sim. A o marisco? Sim. Pues vi Ribeira, Ourense también. Ver as comidas típicas. Sim. O marisco? Sí. Pois ademais de toda a oferta turística que nos atopamos aquí en Expocidades 2014, tamén contamos cunha ampla variedade de produtos gastronómicos de todas as cidades. Vamos a falar deste viño Pecadiños do Abade. É vinho muito fresco, vinho verde. As uvas em Viana são loureiro para o branco e vinhão para o tinto. Cómese moi ben en Portugal, teño que dicir. O bacalhau que vocês tanto gostam. O frango. Frango de churrasco, é? Pois ata aquí o noso percorrido por Expocidades 2014. Eu a verdade que me vou con moitísimas gañas de disfrutar de todo o que nos ofrecen as cidades do eixo atlántico, tanto do norte de Portugal como de Galicia. Vos invitamos a que o descubrades por vos mesmos e veñades aquí a Pontevedra para facelo. Pois aquí temos o loro rabachol, non? Aquí Que é o está. rabachol? Bueno, o loro rabachol... Que né? Porque é un persoeiro, xa. Sí, é un persoeiro na cidade que leva xa máis dun século, estaba nunha botica, bueno, a partir de aí era un loro que estaba que falaba, que estaba en unha tertulia, e cando morreu se lle fixo un antroido, e a partir de aí, bueno, pois é un icono en Pontevedra. Os antroidos, rabachol vístese un antroido teño que dicir, de inverno, porque agora empezou un novo antroido que de verán. Rabachol vístese en función de o que aconteceu durante o ano, tanto se é positivo como se é negativo. Realmente o antroido é unha crítica, non? É unha crítica social, é unha crítica política, entón en función deso o rabachol o vestimos pois de recortes, o vestimos de bombeiro, porque foi o ano de incendios, en fin, é un persoeiro en Pontevedra. E a xente de Pontevedra ese día vístese de negro, de luto, pola morte. É o equivalente ao enterro da Sardiña, pero con o loro rabachol, pero é un loro reivindicativo. Entón, bueno, pois como o presuposto en turismo é pequeno, bueno, fixemos este loro rabachol turista, é unha forma de marketing. Quere ser a mascota da cidade ou se non é xa, claro. Realmente é un icono da cidade. Bueno, estuvo paseando pola meseta, o levamos nas promocións de Pontevedra, porque a xente chamalle moito a atención, dicir, hai un loro, isto que é? Entón, a partir de aí,
isto é Pontevedra, contamos a historia, é unha forma de atraer a xente, é moi viaxeiro, paseou por todo a cornisa cantábrica, estivo en Madrid, o ano pasado no verán estuvo en Madrid, vai a recibir aos turistas que veñen nos cruceiros, que tamén facemos, intentamos posicionar a Pontevedra a todos os turistas que veñen a través dos cruceiros, porque veñen como 50.000 persoas durante a estación de maio a outubro, e fai a mascota, e, bueno, pois é unha forma de marketing barata. Non só o turismo tradicional, tamén Pontevedra súmase a promoción da cidade a través, por exemplo, de congresos ou de cine. Creouse a Film Commission, por exemplo, é outra forma de promoción. Sí, a ver, a cidade, como te decía antes, é unha cidade amable, é unha cidade que está o casco histórico, que é o máis grande de Galicia en canto a construción civil, está cheo de plazas como esta que estamos ahora, a Plaza da Verdura, con un ambiente, en todas as plazas moi agradable. Hai que decir que estamos diante da sede de turismo de Pontevedra, de Esta é a Pontevedra. oficina de turismo onde recibimos a todos os turistas, tamén aos pontevedreses que veñen para todo tipo de actividades, que veñen a recoller os programas de actividades e demais. Ten unha serie de condicións que fai que nos dirixamos a un tipo de turismo que xa non é o vacacional solamente de familia ou sol e playa, sino que estamos tratando de desenvolver unha línea de traballo que é o turismo NICE, que é o turismo de negocios. Por que? Bueno, pois porque é un turismo con un alto poder adquisitivo, somos unhas das cidades adheridas ao Spain Convention Bureau, e durante este tempo estamos traballando todo o que é os congresos. Este ano creamos unha oficina de congresos e este ano en Pontevedra está a haber, porque rematamos en novembro, 14 congresos e ferias. Traer este tipo de congresos a unha cidade media, porque tamén temos que ser realistas, é dicir, aquí non podemos traer congresos de unha gran capacidade porque tampouco ten capacidade hotelera. Pero traer un congreso a Pontevedra é un desenvolvemento económico. É pernotar aquí, é comer aquí, é tomar o café aquí, e incluso é, se te cae un botón, mercar o botón en Pontevedra. É unha das líneas, claro, é todo o que trae consigo unha feira, por exemplo, que os montadores de stands, o que é azafata, é dicir, hai unha serie de prescriptores detrás dese turismo de negocios, que é o que estamos a traballar. E outra línea de traballo é o Film Commission. O Film Commission é unha ferramenta na que tratamos de facilitar a todo o sector audiovisual de produciones, facilitarlle o traballo ofrecendo Pontevedra como un plató de cine. Polo tanto, todos aqueles que queran ven a través de webseries, ven a través de películas ou spots publicitarios, teñen unha ferramenta aquí dende a oficina de turismo e conectado coa oficina de congresos que creamos, facilitándolle os permisos para acotar unha calle, aconsellándoos en localizacións tanto exteriores como interiores, e detrás deso temos a Pontevedra de forma subliminal, estamos tamén posicionando a Pontevedra. E a vostede, persoalmente, como pontevedresa, cal é o lugar, o recuncho que máis lle gusta amosar a xente que ven, a un familiar, a amigos? Bueno, en xeral as plazas todas do casco histórico, pero eu teño un especial cariño á Praza da Leña, porque ten unha arquitectura popular de unha beleza impresionante. A veces vemos en grandes diseños de grandes arquitectos, naquela época que non había grandes diseños, grandes arquitectos, a xente tiña un sentido da estética impresionante.
rodeada de unha parte do museo que realmente ten un algo especial. Despois hai outra praza que me oita, as balconadas todas. Despois hai outra praza que me encanta, que é a Praza do Teucro, porque ademais pódese permitir que os nenos, hai un colexio ao lado, e os nenos xogan no recreo na praza. É dicir, pareceme hoxe en día impresionante, imposible de facer en outro tipo de cidades. Unha cidade que coa reurbanización é peatonal, foi difícil conseguir que fora peatonal, ahora pois moitísimos lugares de Pontevedra queren que tamén a súa zona sea peatonal, eso permite pois eso, a tranquilidade de que os nenos xoguen na rúa, e iso é dunha calidade de vida impresionante. Xa non é un lugar, senón o conxunto de todos a calidade de vida, lugares. A calidade de vida. Un dos recursos turísticos son as visitas teatralizadas, adaptadas por Migallas Teatro para darlle vida á historia da cidade. Gusta moito esta oferta lúdica, xa vai rematando. Pois sí, aparte das visitas guiadas tradicionais, pois tamén queremos atender a ese público que non está tan interesado en números, en historias en sí, non? Sino que outro xeito de contar unha serie de lugares, sobre todo o casco histórico, que o fai pois atractivo. É unha forma teatralizada, atractiva, divertida, onde a xente realmente pois queda encantada, e tamén o boca a boca hace que veñan e pregunten cando son as visitas teatralizadas que se fan no verán, claro, porque no inverno pois non é posible. Así todo con cuidado. Carlota, que lle parece se escoitamos unha desas historias da cidade de Pontevedra? Pareceme estupendo. Porque os actores do Teatro Migallas están aquí e nos facer unha desas historias, pero antes imos brindar con bo viño da terra, por suposto, por Pontevedra e polo turismo de Pontevedra. Brindemos. Saúde. Saúde. Imos ao teatro, con Teatro Migallas. Adiante. ¡Vamos, venga, turistas! ¡Vamos, venga! A ver, ahora os voy a explicar una cosa súper interesante, ¿vale? Preparaos porque os voy a contar algo genial, genial. Señorita. ¿Pero qué le pasa? Señorita. ¿Qué? Mire. ¡Ay, pero por favor! ¿Pero qué es este bicho? Por favor, qué horrible. ¿Pero cómo no me avisa? No se acerque, no se acerque. A ver, no se preocupe nadie que yo sé cómo tratar a estos seres. ¡Qué chulo, eh! Venga, le echo otra monedita, ¿vale? A ver. ¡Cómo mola! Venga, otra, última. ¡Ay, qué ruidito! ¡Es buenísimo! Parece un perrito de este, es un bulldog francés. ¡Ay, es muy mono! Señorita, parece inofensivo. Le podemos preguntar y que nos cuente su historia, por qué está en ese estado. Vale, pues venga, a ver, cuéntanos. Cuéntenos su historia. ¿Cómo? ¿Qué? Yo no entiendo nada, ¿eh? Bueno, tranquilo todo el mundo, que yo voy a traducir porque soy polidiota, ¿vale? Venga. Bueno, pues traduzca, a ver. Venga, va, empiece. ¿Sí? Está diciendo que soy muy guapa. Ay. No, yo creo que quería decir que él era muy guapo. Sí. ¿Y qué? ¡Ay! Que tengo un andar muy doloroso. ¿No? Bueno. Creo que no. Creo que quiere decir que él iba andando un día tranquilamente. Sí. Iba andando. ¡Ay! Se encontró con un mono. Sí, ¿verdad? No. Ni ve. Sí.
No, creo que se encontró con un ser monstruoso. ¿Cómo era ese ser? Cuéntenos. Sí, a ver. ¿Sí? Ya sé, que me quedan muy bien las mechas. No, no voy, no voy. Otra vez no voy a ir. ¿No sería una bruja? Una bruja. ¿Y qué pasó? Le hizo... ¡Le sacó una pistola! ¡Qué horror! ¡Qué horrible! Vale, hombre, no. Yo creo que le hizo una pregunta. Un enigma. Vale. Dos. Que tenía que escoger entre dos cuestiones. La primera. ¿Sí? Ella estaba hechizada. Sí. Y tenía que escoger si quería... ¡Ay! Y tuvo una pesadilla y se asustó. No, tampoco. No. Tenía que escoger si prefería que ella fuese guapa por el día y fea por la noche o al revés. ¿Y usted qué escogió? Sí. Fea por el día y guapa por la noche. ¿Y qué pasó? ¿Qué? Sí. Que lo convirtió en gárgola. ¡Qué listo este! Claro, quería que fuese fea por el día para estar todo el día en casa y que no la pudiese ver nadie y luego guapa por la noche. Deja de hacer eso con la lengüita. Cochino, que eres un cochino. ¿Y ahora qué tiene que hacer? Hombre, ya. Vender escobas de bruja. No. Tiene que barrer. ¿Barrer? ¿Y qué tiene que barrer? Toda Pontevedra. Sí, pues le estoy bien empleado, ala, por machito, por querer tener todo el día a la mujer limpiando en casa. Vale, hombre. ¿Y podemos continuar? ¿Yo qué? ¿Ese señor? ¿Aquel? ¿Aquel señor? Barbas. ¿Y eso? ¿Pelar? Cuando las barbas de tu vecino veas pelar, pon las tuyas a remojar. Es mejor que sigamos y a ver cómo nos comportamos. Continuemos con la visita. Listo, que eres un listo. Venga, vamos, vamos por aquí. Ay la la, ay la lelo, ay la lelo, ay la lelo, ay la ay la lelo, ay la lelo, ay la lelo, ay la Muy bien, Carlos, Teatro Migalla. Hola. Este quedó un pouco Case que non me atrevo, non me atrevo. É inofensivo. Noraboa Gracias. por estas visitas. Baixa se queres. A Gárgola, da igrexa de Santa María. Na igrexa de Santa María, que hai unhas gárgolas moi bonitas, interesantes. É difícil adaptar a historia da cidade de Pontevedra. Pois con un pouquiño de imaginación non é difícil porque Pontevedra é unha escenografía natural maravillosa e sobre todo pola noite, que cando facemos as visitas teatralizadas. Hai que decir que escoitámolas en castelán, porque se fanse en castelán para todas as persoas que veñan de fora, non ten problema en entender, verdad, Carlos? Sí, porque veñen de toda España e de fora tamén, claro. Cando, onde poden escoitarse, poden verse, onde apuntarse, hai que facer reserva, que podemos? Son os venres e os sábados deste mes, o mes de xullo. Máis información teñen na página web do grupo de teatro, que é migallas.com. Poden reservarse as entradas tamén, con antelación. Saímos ás 10 da noite de detrás do Concello. Cantas obras son? Facemos 10 visitas en total. 10 visitas. É un percorrido que dura máis ou menos cada noite 1 hora e media aproximadamente. De teatro, historia, teatro, magia, cancións, baile, un pouco de todo. Pois estades todos convidados a participar nestas visitas teatralizadas. Gracias os tres. Gracias. Imos escoitar outro pouquiño de música, imos ata o palco da música. Ali está Alexandra Carrera, contanos.
Estamos de novo no palco da música con moito ritmo dos Mr. Magoo que nos van cantar Little Sister. Little sister, scary doll, out of a twister, never got twister, shelter in the warmest home. Beyond the heat, straight as spy, out in the street, you'll never be meet, you shelter in the warmest side. I've been watching you, inside your jail, I've been watching you. Little girl, pretty smile, out of our hell, you know it so well. You plays in the correct file, beyond the heat, straight as spy, out on the street, never be meet, you shut down on the warmest side. I've been watching you, inside your jail, I've been watching you. You're gonna fall in the hole, you're gonna pay for all your sins. Nobody thinks it's a sorrow, hiding your head in the sand again. You're gonna fall in the hole, you're gonna pay for all your sins. Nobody thinks it's a sorrow, hiding your head in the sand again. Agora, desde Pontevedra, Verán, Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas, pídeo polo seu nome.